vos! Sí, sí, falo con vos los dos. Xa vexo que tedes moi controlada a videoconsola, pero... A que non sabedes o que é un superordenador? Moi inxenioso, pero non vai por aí. Achegadevos e mirade polo burato. Isto é un superordenador, concretamente o do Centro de Supercomputación de Galicia, o CESGA. Xa vedes, unha morea de armarios cheos de procesadores interconectados que son capaces de realizar moitísimos cálculos en tempo récord. Queredes saber canto é iso? Os superordenadores actuais poden realizar miles de millóns de operacións matemáticas por segundo. Pero as grandes potencias mundiais xa se atopan nunha carreira para desenvolver máquinas capaces de realizar millóns de millóns de millóns de operacións por segundo. Alucinante, non? Seguro que agora queredes saber para que serve todo isto. Pois aí van uns exempliños. Os superordenadores serven para desenvolver medicamentos personalizados para enfermidades como o cancro. E tamén para predecir o tempo con moitos días de antelación, contribuindo así a previr catástrofes causadas por tormentas ou tsunamis. Permiten deseñar avións e coches máis aerodinámicos e menos contaminantes. E son os únicos que poden axudarnos a coñecer o 95% do universo do que aínda non sabemos nada de nada. Pero os superordenadores son tamén os que fan posibles esas recreacións tan chulas do videoxogo co que vos entretiñades hai un pouco. E o mesmo coa animación 3D da peli que vistes a fin de semana pasada. Ah, e ata son capaces de analizar as técnicas de natación dos golfiños para que os deportistas profesionais poidan estudialas e imitalas. En fin, rapaces, xa vedes que están os ordenadores e despois están os superhéroes, os campións, os top, os mega... Pero onde ides? Agardade, que eu tamén quero botar unha partida e ver esas animacións tan molonas!